Hoxe imos a presentar o quinto campeonato MacGyver de surf praia de Lieiro que organiza o Club Limosa Surf coa colaboración do Concello e que vai ter lugar este próximo sábado. Este evento deportivo consigue atraer a decenas de surfistas locales e da Mariña, pero tamén de outros lugares como a Coruña ou Ferrol, interesados en participar na competición, pero tamén en disfrutar dun ambiente festivo na playa e na compañía de outros surfistas e de persoas aficionadas a este deporte que se chegan a presenciar este espectáculo. O Club Limosa Surf é o organizador deste evento, que se presenta como unha festa final para despedir os meses máis fortes desta temporada estival. Para os surfistas este campeonato é unha boa ocasión para practicar este deporte e incluso para optar a un dos 3 premios previstos, e para o público é a posibilidade de presenciar as destrezas dos participantes sobre a tabla. Ademais, durante a xornada vanse realizar unha actividade de concienciación medioambiental que vai consistir na limpieza da praia de Lieiro e do seu contorno, co obxectivo de que a ciudadanía entenda a importancia de manter limpos os nosos areais e, en xeral, todos aqueles espacios públicos do noso municipio. Desde o Concello queremos animar aos nosos surfistas locales a participar en este campeonato e aos cervenses en xeral a acudir como público como unha oportunidade para ver surf en directo e disfrutar dun ambiente festivo durante todo o día.